Pois eu son Gena Bahamonde e formo parte do colectivo artístico Vacaburra. Eu son Andrea Quintana e tamén formo parte de Vacaburra. Eu son David González e son actor e músico. E sempre temos como na cabeza esta idea de traballar a rúa dende un lugar diferente á frontalidade que temos normalmente nos teatros, non? Daí ese ruar, non? De como co corpo facer unha proposta para a rúa, pero traballando coa idea de estar no espazo público. En ver como somos quen de mover o público, porque moitas veces o público, pois, o mellor non quere, ou este fío que hai, ou esta fronteira entre o que é participativo e non o é, e todo este tipo de cousas, como somos quen de convidar sen impoñer. Entón, sempre estamos como aí, e xa o quixemos facer, somos como moi vacaburras, entón, ata que o logremos, partimos un pouco desta figura de paseantes, non? Que é tan mítica, non? Pero que esta figura de paseantes case sempre está asociada tamén que nos o traballo está sempre atravesado por iso, tamén por romper un poquinho, cuestionar, pero case sempre quen paseaba, quen tiña as rúas, quen tiña o espazo público, pois eran homes, cis, hetero, brancos, non? Entón era un pouco tamén apoderarnos de como podemos apoderarnos corpos raros, corpos non normativos de todo, como facendo xogos, xogando, non sendo, parece como que só podemos estar no espazo público ou camiñar dun xeito, non? Para non cambiar a perspectiva vertical, non? Como ubicar o corpo de sitios diferentes no espazo público, que o público é noso podemos habitar máis aló da verticalidade. Sí. Xa teñamos traballado xuntas na peza que fixeron do O Raro, que de repente como que pues como comentaron de facer así unha parte musical e demais, e entón como que aí que se estableceu un pouco ese vínculo, e para mí foi unha sorpresa moi boa e moi grande, que me chamaron tamén para decirme, oye, temos aí unha proposta para facer unha peza de rúa tal, e tamén como intérprete e non só como compositor ou como músico. Entón para mí foi como moi guai. E logo daqui de estar en Camelle, pois recollimos esta idea das palilleiras, Iso que vos dicía, do son e do movimento, esta idea de, dicíamos, como palillear o movimento nesa deriva, non? Como fíos que se entrecruzan, e creveiras do son, no sentido de recoller e recollendo esas cousas que van sonando, non? Entón sí que o de creveiras e palilleiras sí que de algún xeito está aí. Pois para min ruar é divertimento. Para min ruar é unha deriva. Para min ruar é xogo.